Imos incorporar agora animacións á presentación, no seu texto e nas súas diapositivas. Probamos distintas opcións e indagamos nas distintas animacións que presenta a aplicación. Picando en aplicar a transición a todas as diapositivas, conseguimos multiplicar o efecto. Tamén se poden engadir animacións aos cadros de texto. Se nos equivocamos e queremos rectificar, non pasa nada, podemos eliminar o movemento feito picando na frecha de arriba á esquerda.